Máis de 250 persoas, na súa maioría militantes e simpatizantes do Noia, asistiron no restaurante O Trapeiro a unha cea reunión que serviu para facer balance destes algo máis de 2 anos de goberno e recoller tamén de primeira man as principais demandas e necesidades do municipio. Durante o acto aludiuse a un feito que marcou sen dúbida o actual mandato, como foi a moción de censura que levou ao Partido Popular co seu apoio á fronte da alcaldía. Sabíamos que era unha decisión moi difícil y que nos podía costar parte de nuestro electorado. Pero, queridos amigos y amigas, este partido no nació con miras de más o menos votos, sino que lo hizo para poner un punto de responsabilidad y coherencia en nuestro querido ayuntamiento. Na xuntanza púxose de manifesto tamén a súa intención de presentarse como forza independente ás vindeiras eleccións municipais, acalando así definitivamente os rumores que apuntaban á súa reintegración no Partido Popular. Que nos volvemos a presentar a las elecciones en el 2019, que el Noia estará ahí, que estaremos trabajando y peleando con todas nuestras fuerzas para cumplir lo que prometimos ya hace más de 2 años. Y exigimos cada día en cada reunión al actual alcalde que cumpla con nuestras exigencias. A protección do sector marisqueiro, o fomento do importante tecido comercial ou o recoñecemento de Noia como Portus Apóstoli dentro do Camiño de Santiago serán algunhas das súas principais apostas, con vistas aos futuros comicios municipais.